Con ocasión da celebración do Día do Libro, catro concellos da Barbanza e Muros Noia van repartir libros facilitados pola Deputación da Coruña no marco da campaña Libros Sermos Libres. 30 concellos repartirán este fin de semana 5.000 libros na campaña Libros para Sermos Libres da Deputación da Coruña. Realizarás en espazos públicos e céntricos dos concellos ás 12 o sábado e o domingo. Comemorase así a xornada festiva do Día do Libro con esta primeira fase dunha campaña que se prolongará nos vindeiros dous anos, ata completarse a totalidade dos 93 concellos, coa entrega de 15.000 exemplares do Fondo da Deputación. Os libros cos que se vai agasallar a veciñanza dos distintos concellos proveñen dos fondos da Deputación e son títulos de edición propia entre os que se encontran as obras gañadoras de premios como Torrente Ballester, Rafael Dieste, o Murguía, o Castelau ou o González Garcés, ademais doutros que se refiren a recentes conmemoracións como o Día das Artes Galegas, coa artista Marusa Mayo como protagonista. Entre a selección de títulos atópanse tamén clásicos como Cousas de Castelau, centro dun recente programa literario teatral que se realizou en diversos concellos. O sábado día 22 ás 12 do mediodía na Pobra do Caramiñá os libros repartiránse nos Ardíns Valleinclán. En muros repartiránse no Curro da Praza. En por todo son na Praza da Biblioteca Pública Municipal en Ribeira na Biblioteca Pública Municipal.